pouco complicado, especial, porque é unha ponte de espera de festivo e, por tanto, agradezco probablemente que esteades aquí. Como sabedes, o 20 de novembro hai eleccións xerais. Ese día temos a oportunidade e o poder de elegir quen queremos que nos represente nos vindeiros 4 anos, tanto no Congreso como no Senado. O BNG preséntase a estas eleccións co aval do traballo feito durante estes últimos 4 anos, porque grazas a persoas como o compañero Francisco Jorquera, que despois falará, non houve cuestión que afectase ao noso país, a Galiza, que non se trasladara ao Congreso dos Deputados. Se o nome de Arteixo e o de outros moitos concellos deste país se escoitou en Madrid, foi en parte grazas a él e grazas tamén á compañera Olaya e ao compañero no Senado Pérez Bouza. Ben, outro día, como anécdota, ainda me preguntaba unha persoa no Feirón, cando estábamos de reparto, se nos presentábamos tamén ás eleccións xerais. E é reiterado, cando hai algún proceso deste tipo, que alguén se pregunte se o Bloque Nacionalista Galego se presenta a estas eleccións. Entón, eu creo que convén dar aquí 4 pinceladas rápidas, porque eu creo que logo tanto Francisco Jorquera como o noso portavoz nacional Guillermo entrarán en máis profundidades a respecto do traballo feito e do que vai ser o noso traballo nos vindeiros 4 anos e o que é o programa electoral, que ademais foi presentado e aprobado xa no mes de setembro, outras forzas políticas ainda o deron a coñecer hoxe daquela maneira, non? O noso xa está aí, desde o mes de setembro, como digo, a disposición de todo o mundo. Intentarei, de un xeito áxil, decir por que pensamos nós que debedes elexir o 20 de novembro ao Bloque Nacionalista Galego. Votar ao BNG é incrementar a nosa presenza en Madrid, é garantía de respeto, de traballo pola xente e por nós, en definitiva. Cada vez hai máis persoas descontentas coa orientación das políticas públicas. Cada vez somos máis os que nos damos conta dos continuos incumprimentos que ten o Estado con Galiza e coa desatención en cuestións vitais para o noso país. Observamos como nos someten os grandes partidos, tanto o PP como o PSOE, ao que lle din os poderes económicos. E sentimos como ao resto da cidadanía nos apartan, nos pisan e incluso, con un término moito máis agresivo, como nos queren aplastar. Cada día vemos como se toman decisións, tanto no Goberno do Estado como no da Xunta de Galiza, que nos empobrecen, que nos perxudican. Aí están todos os recortes en materia educativa, en materia sanitaria, en materia tamén de servicios sociais. Por lo tanto, apostar polo BNG o 20 de novembro é compromiso de atención aos problemas da xente. É compromiso, sobre todo, de impulsar políticas ao servizo das maiorías sociais que prioricen a defensa do estado de benestar. E eu, ainda que logo, como decía, entrarán en máis profundidades, gustaríame destacar 6 puntos esenciais para pôr en valor tanto o noso traballo durante estes últimos anos como o que se vai desenvolver tamén na vindeira legislatura. Primeiro, votar ao BNG ou elexir a opción do BNG é garantía, como vos decía, de que Galiza estea presente na política estatal. Foi o BNG quen conseguiu que asumise o goberno do Estado que padecíamos un déficit histórico en infraestructuras e quen propuxo, para correxilo, que os investimentos do Estado en cada orzamento foran un 8% do total. Malos incumprimentos e os retrasos continuos con Galicia, que seguimos padecendo, o BNG é quen impulsa actuacións que aseguran que eses investimentos sexan moi superiores a etapas pasadas. Segundo, confiar no BNG é garantía tamén da defensa da nosa economía productiva. Aí están un montón de iniciativas que se presentaron tanto no Congreso como no Senado, como, por exemplo, unha proposición para pedir melloras para os autónomos. Aprobouse unha moción para que se puxesen medidas que impedisen o desplome dos prezos do leite. Solicitamos e debatiuse sobre medidas para garantir a viabilidade do sector pesqueiro. Pedimos que se modificase o decreto do carbón que condenaba ao peche as centrais da Meirama e das Pontes e que afectaba tamén aos postos de traballo da central térmica de Sabón. Solicitamos medidas para garantir o futuro da flota que se adica a
pesca da xarda e do lirio, etc. Terceiro, elexir a opción do BNG o 20 de novembro e ter máis representantes en Madrid significa propiciar unha saída social á crise útil para impulsar políticas ao servizo, como decía antes, das maiorías sociais, que priorice o estado do benestar. Foi o BNG quen propuxo o seu traballo reducir o gasto militar, o que propuxo que os que máis teñen paguen máis impostos, que non haxa paraísos fiscais, que as grandes fortunas paguen tamén máis impostos, que se conxele o IBE e que se rebaixe aos produtos alimentarios de primeira necesidade. Foron os deputados e deputadas do BNG os que presentaron unha iniciativa para a dación en pago das hipotecas, os que exiximos que haxa unha banca pública, que presentamos iniciativas para que se acabe cos abusos das comisións bancarias. Son, como digo, algúns pequenos exemplos do traballo desenvolvido durante estes 4 anos. Votar ou elexir o BNG o 20 de novembro é ter forza en Madrid. Haberá garantías con unha forza do BNG ali de que non se fagan reformas laborais como as que se fixeron durante estes 4 anos, que se abaraten aínda máis os despidos, que non se sigan conxelando as pensións. Propuxemos medidas alternativas que foron votadas en contra tanto polo PP como polo Partido Socialista. Por exemplo, unha reforma fiscal propuxo o BNG que permitiría recadar máis de 8.000 millóns de euros, máis eles rexeitadas. Para eles é moito mellor conxelar pensións e abaratar os despidos. En quinto lugar, apostar pola opción do BNG é enviar unha mensaxe tamén aos partidos maioritarios de que non nos gusta o bipartidismo que nos queren levar, que queremos que exista a pluralidade, de que non queremos única e exclusivamente que os dous grandes partidos se ponen de acordo de noite e de costas á cidadanía en facer, por exemplo, reformas da Constitución que entregan o noso poder non se sabe moi ben a que. Queremos, por tanto, unha democracia de maior calidade e moito máis participativa na que todos e todas nos sintamos representados. E, por último, pero non por eso menos importante, elexir a opción do BNG é querer que a verdadeira esquerda estea representada no Congreso dos Deputados e no Senado. É dicir, alto e claro, que hai outras formas de facer política, tendo como protagonistas as persoas. Por estas e polas outras cuestións que agora vos comenta tanto Guillermo como Paco Jorquera, pídovos, que non o voto, que non podo ainda, pero pídovos o vosso apoio para o 20 de novembro. Moitas grazas e deixo a palabra a Guillermo. Boas noites a todas e a todos. Eu reitero o agradecemento porque estedes aquí con nós un día como hoxe. Bueno, hai ponte, pois creo que non hai fútbol, non? E contrarresta sempre unha cousa, ou hai fútbol. Claro, bueno, un agradecemento total porque nos dediquedes algo de tempo. Nós estamos facendo actos por todo o país e nestes actos tratamos de darvos razóns para apoiar ao Bloque Nacionalista Galego o próximo 20 de novembro. Silvia acaba de dar algunhas razóns, eu intentarei dar algunhas outras e Jorquera de logo dará as definitivas. E eu espero que ao sair daqui todos e todas nós, se estamos convencidos, se vos convencen as razóns que vos damos, vos convirtades a partir de agora en activistas sociais. Activistas sociais, non xente indiferente que ve pasar ou ve caer a choiva. Activistas sociais. Un dos problemas que temos os grupos como Bloque Nacionalista Galego, que somos alternativos, diferentes, que temos propostas ben distintas as que nos propón a dereita para sair desta crise, unha saída social, pero tamén galega. Un dos problemas que temos é que tratan de invisibilizar. Invisibilizarnos, non? É dicir, de maneira que non haxa percepción social da utilidade de apostar por algo diferente, que no caso da Galiza non hai máis aposta posible
que o venega. E todos e todas temos que contribuir a rachar, e podemos facelo, rachar o cerco que nos someten para impedir, volvo a decir, que a xente saiba que si é posible camiñar nunha dirección diferente a que nos están propoñendo uns e outros. Nos vamos celebrar estas eleccións, todos a celebraremos no marco dunha profundísima crise. Eu creo que todas e todos sabemos de que vai a cuestión. Non solamente levamos unha crise arrastrada durante anos despois de destruir prácticamente todo o noso tecido productivo, e hoxe non vou a falar de Europa, verdad? Ni desa Europa que nos levou, ni dos gobernos que o permitiron, non? E agora esta outra crise que fai chover sobre mollado no noso país, non? En calquer caso, claro, as políticas que se practicaron, fose do goberno central ou da Xunta, pues, en fin, levamos un par de anos e eu creo que calquera dos que estamos aquí podemos concluir que non só non melloraron nada, no sentido de que se avanzara na saída desa crise, sino que non fan máis que empeorar as cousas. Digo empeorar as cousas para a maioría social. Melloras, de novo, para Botín e compañía, non? Pero para a maioría social as empeora. E claro, a crise ten cara, ten nome e apelido, non? E a crise é o que teñen que soportar as mulleres condenadas, dende logo, de ter traballo, os peores salarios e os peores empregos, non? Ten cara de pensionista galego, non? Os pensionistas que poden cobrar de media 600, 700, 800 euros e que cada día chegan peor a fin de mes, porque, eso sí, a nivel de precios disfrutan de precios de primeira, como calquera. Pensións baixas, precios altos, non? Pode ter cara, naturalmente, de traballo con naval, que ve como desaparece un sector, para que alguén o decida así, de gandeiro, que traballa para reventarse e ve como non, o seu produto non se lle paga. Pode ter cara de xoven, non? Esplendoroso futuro da política da dereita, non? É dicir, paro tamén, baixo salario, en fin, hipotecas, pois naturalmente, se a ten, Deus lle libre, Deus lle poida confesar, pois já sabe o que lle espera, pois se mismo vuelve a subir o Euribor, non? Unha cousa fantasiosa, o que non pode pagarse de condenado a pagar miles de euros con banco, aparte de perder a casa, bueno, un desastre, non? E no noso país, e en outros tamén, a política da dereita ten cara de pequeno e mediano empresario autónomo, non? E logo falarei de Rajoy e os autónomos, tan aficionado que a dereita sempre a decir que está tan preocupada, verdad, polo tecido productivo. É o que vos quero decir que quen está arruinando o tecido económico e claramente pequenas e medianas empresas e autónomos é a política da dereita. Que nos está arruinando e que nos vai a seguir arruinando. Porque teñen dos problemas básicos, autónomos ou pequenas e medianas. Unha delas, un dos problemas básicos é que cae o consumo. E calquera de nós sabe por que cae o consumo, non? Por que caerá o consumo? Se se baixan os salarios, se a xente xa non cobra seguro de paro, etc., se coixan as pensións, baixa o consumo. E o segundo problema que teñen é que non hai crédito. É porque non haberá crédito. Hombre, a dereita nos digo que se trata de recapitalizar a banca privada, aínda que non de crédito. Ahora mismo a señora Merkel nos volveu a dictar a receta. Hai que volver a recapitalizar. Bueno, e se non hai crédito, o Estado, o goberno que manda, en lugar de seguir inyectando miles de millóns de euros públicos, porque non camiña directamente a unha banca pública e empeza a fluir o crédito, non? Porque estos además le dan miles de millóns e ni siquiera existen sentarse nos consellos da administración, que é algo novedoso, non? Porque calquera de vos, bueno, vos non pobres, eu tampouco, non? Te digo, calquera investidor destos privados, se efectivamente vai a un banco e compra ou mete, eu que sei, 1.000 millóns de euros, algún posto lle toca ali no consello da administración e algunha capacidade de decir, terá, estos non. Os gobernos non. Solamente non fan banca pública, danlle miles de millóns e non lles exixen nada. Din que lles van a pagar algún día. Bueno, largo como fiables, non? Bueno, por lo tanto, ten cara a crise económica, non? E volvo a decir que tamén ten responsabilidade
responsables no agravamento da crisis, que non deixa de ser esta política de dereita que practican uns e outros. Bueno, nos, cando estamos tamén en campaña electoral e cando as cousas vai mal, encontraremos sempre que nos din, ahora nos ven o señor Rajoy. O señor Rajoy nos di que é o cambio, empieza o cambio, en fin, este tipo de cousas. E sempre nos transmiten a idea de que canto máis dereita, máis eficacia, máis eficacia na resolución dos problemas. E a veces hasta nos parece, a moita xente lle parece, home, que sí, non? E a veces nos contan, bueno, lá no período 96, 2000, lá baixamos o paro, que importaba como fora a situación económica internacional en aquel momento, non? É igual. Pero, bueno, nós, creo que como galegos e galegas, podemos saber que vai a facer o señor Rajoy, que vai a facer a máis dereita, sabendo, como di o señor Feijóo, que no Estado español van a facer exactamente o mismo que fixe na Galicia. E eu creo que aí todos temos experiencia contrastada, non? Porque o señor Feijóo tamén se nos presentou, vai tanto aí nos anos e pico, parece un mundo, non? Pero foi aí 2 anos e medio, tampouco é tanto. É dicir, como un xestor eficaz, unha persona... Porque a dereita sempre é eficaz, e os oficiales son moi eficaces. Bueno, que dixo o señor Feijóo, basicamente na campaña que era electoral, onde se presentaba como aquel xestor eficaz? Bueno, dixo 2 cousas básicas. Unha que iba a rematar a crise. É verdad que se tuvo un pouco precipitado nos 45 días. Eso sí que aí foi un exceso de robar, non? Pero, bueno, iba a rematar a crise co paro. E a segunda que iba a facer cadrar as contas públicas. De feito, insiste en esa idea. Cadrar as contas públicas, non? Bueno, pero vos fixadevos. Cada un pode verlo como queira, pero fixadevos. Acaba de salir a EPA, esta señora, para que non temos tanto de economía, conquista de población activa. Bueno, fala do terceiro trimestre, do dato do paro, do terceiro trimestre do 2011, do dato do terceiro trimestre. Na Galiza, 7.000 parados máis. 6.900, para non mentir. 6.900 parados e paradas máis. Desde que goberna o señor Feijóo, desde marzo de 2009, na Galiza temos 63.800 parados máis. Non lle chegaron os 45 días. Pero sí, en 2 anos e medio sí conseguiu incrementar de longo as cifras do paro. De maneira que no noso país, Galiza, o paro se incrementa a máis velocidade que no resto do Estado. E mirade que no resto do Estado se incrementa a velocidade. Porque non hai que este parado nos outros lados, non? Ben, e a segunda cuestión era cadrar as contas públicas, non? Bueno, pois mirade, en 2 anos que leva o señor Feijóo no goberno, aparte de seguir recorta para aquí, recorta para lá, non queda nada para recortar, bueno, sí queda máis, pero bueno, recorta por todos lados. Incrementou a débeda de Galiza en 3.691 millóns de euros. Que vos parece? 3.691 é subindo, dádelle tempo que sube. Pois, vamos, clarísimo, queda clarísimo a eficacia da xestión da dereita. Bueno, son ultra eficaces. Consiguen a cuadratura do círculo. Porque iso é difícil, non? Conseguir que todo vaya peor, recortarlo todo, incrementar o paro e depois incrementar a dereita. Cuadratura do círculo, non? Por lo tanto, nós temos alguna experiencia e eu creo que podemos concluir que, de verdad, que, do punto de vista do señor Feijóo, eu xa sei que ten moitos aduladores, xa sei que ten moitos defensores, xa sei que hai quen di que nunca tal presidente houve neste país, pero a verdade é que non se pode facer peor en menos tempo. Non se pode facer peor en menos tempo. Bueno, por lo tanto, cando estamos na situación que estamos, que describimos, que todos e todas sabemos, en un pozo, digamos, ¿no? En un pozo, un panorama negro, bueno, pues nós sempre temos que plantexarnos que facer, claro, que facer. E entón, podemos optar por o mesmo. Eu de Rubalcaba xa non vou a falar, non vou a falar porque este home, claro, vai acabar collendo algún problema, polo menos de cervicales, non? Porque despois de estar mirando para a dereita durante tanto tempo, un xiro tan vertiginoso hacia a izquierda, acaba con los cervicales, seguro. Por tanto, nada, podemos apostar por máis ou menos. Ou tamén podemos apostar por máis dereita ainda. Podemos non facer, eso non cabe dúbida. Podemos apostar por Rajoy. Tamén, xa teño leído algunha entrevista por aí, tamén decía o señor Feijóo, el gallego Rajoy, non? O sea, vos sabedes que había en Cuba, sempre me era a cabeza todo el gallego Rajoy, porque era moi conocido un vicepresidente cubano que llamaban el gallego Fernando, ¿no?
Bueno, según Feijóo, é gallego Rajoy, que como naceu aquí, pues, naturalmente algo nos traerá. Son estas ideas simples que difunde o PP, pero a veces tan efectivas, non? Bueno, eu quero vos decir que máis alá, e vamos a falar de algo máis agora, máis alá de calquer cuestión, claro, habrá que recordar que o señor Rajoy é o mesmo que aquel Rajoy do Prestige. É o mesmo, non sei se sigue tendo un ollo aí un pouco que se lle escapa, pero sigue sendo o mesmo. Digo, donde nós víamos unha marea negra, ele vía un fin. Digo isto porque donde nós vemos unha crisis social, ele é capaz de ver unha bondade absoluta, non? Bueno, será o mesmo señor que era vicepresidente do goberno da Aznar. Ou non era? Aquel goberno amigo do señor Fraga Iribarne, non? Aquel que nos iba a traer. Non se sabe que, en fin, Maná a Galiza, non? Era o que nos meteu naquela guerra de Irak. Ben é certo que para Zapatero xa lle mandou o asunto que era en Afganistán e Libia poñendo, en fin, xa novas bases militares. Pero, bueno, é aquel señor, non? E claro, eu sei que o Partido Popular transmite ideas máis que simples, bueno, simples, máis que simples, simplonas, non? Simplonas, pero que entran a saco, entran a saco socialmente, porque ideas repetidas, mil veces tendo suficientes altavoces para facelo, acaban aparecendo lóxicas, non? Esa idea tan lóxica que nos transmite é que, claro, ninguna familia pode gastar por arriba do que ten. E dito así, dices, di caramba, que líder, efectivamente, que conclusión tan brillante, non? Claro, sí, claro, dito así, evidentemente, home, o que gastemos as familias, aquí todos estamos en familias, as familias son de tipo diferente, son monoparentais, pero familias somos todos, home, claro, sabemos que gastaremos según os ingresos que teñamos, eso non que